Sopla. Vete para baixo, ven para baixo. Venga, sopla. Está baixo de todo, mira. Pois, Mira. Creo que non é María. oi, reventou. Dale, veña. Esa María. Forte, María. Soplame. Ti cando vai facer o control A ver, está soplando. Mira. Espera. Parece un gato romano. Non vai máis. Eu soplo non hincha, profe. Es que ti te metes a forza con que lle daba eu. Ten práctica. Ti non? Que non vai máis. Eso, espero que sea o pulmón. Dale outra vez, veña. A ver, espera, vamos a ver. Dale ahora. Estela, quita foto, non quites vídeo que se os hago mal. Espero que fora pulmón, non? Sí. A ver, imos probar con outro. Vale. Que ahora está. María, tipo, Este cando va a facer soplar van sorrir. Venga, tira. A ver, vamos a probar ahora. A ver, que sí, de verdad que non iba máis. Dale ahora. Vete, dale ahora. Espera, un chino. Dale todo o que Se poida. non caes un agullo. María bloqueou. Aí. Xa está, dale. Vale. Ala, non hincha máis. Non lle das forte. Que non vai máis. Ahora vamos a probar neste. Mete aí. Espera, por aquí. Por aí. Vale. Ahora. Igual o porco era fumador e entón E reventou. Pum. Veña, dalle, forte, todo forte que podas. Mira ahora, ves? E non hincha máis. Que non me dixas, María, que non vai máis. Hai que traer... Mira. Onde saca a bile? Do fígado, non? Fígado, vesícula biliar, pero o fígado come. Se sacaban os osos. Que? Se sacaban os osos. Sí. Mira. E non hincha máis. Veña, me ia soplando. María, estás... Non vai máis. Seguro que non eres tío fumadora. Non. Sopla ti, profe, porque xa verás como hincha. Ahora vamos a probar con Estela, que probar. E este tamén é un pulpo. Para o vídeo. Por dentro, por dentro.